Buenos días, señoras e señores concelleiros. Vamos a dar inicio ao pleno extraordinario convocado por orden do día de 23 de 12 para o 29 de decembro, posposto entonces por razones coñecidas para o día de hoxe ás 10 da mañá. Vamos que en este momento telemáticamente e presencialmente están presentes os 27 concelleiras e concelleiros. Tratamento deste pleno, como é habitual en estas circunstancias, vai a ter o tratamento de moción. Por tanto, se iniciará o pleno iremos de menor a maior, como é a norma habitual nas mocións. 2 minutos do concelleiro non escrito, 5 minutos Grupo Marea de Vigo, 5 minutos Grupo Popular, 5 minutos Grupo Socialista e os 3 minutos restantes os firmantes da convocatoria, que son 7 concelleiras e concelleiros, se os repartirán como consideren oportuno. E a partir de aí, iniciamos as intervencións. Concelleiro non escrito. Señor alcalde, eu por unha cuestión de orde. Concelleiro non escrito, 2 minutos. Señor alcalde, teño unha Concelleiro cuestión de non orde. escrito, 2 minutos. Se inicia a sesión. Sí, bo día. Este pleno extraordinario ten que abordar o maior caso de corrupción do Concello de Vigo após unha sentenza demoledora do Tribunal Supremo. O silencio estarrecedor do Goberno municipal. Quen provocou este pleno foi o seu silencio. Para o Bloque Nacionalista Galego é inaceptável en termos éticos e fraude a unha familiar directa dunha destacado membro do Goberno municipal a través de 8 contratos menores cunha empresa que é contratista do Concello a un que condena a máis de 5 anos de prisión a un alto funcionario deste Concello de Vigo que ten, ademais, unha evidente vinculación de primeiro nivel co Partido Socialista. É ese silencio e a falla de explicacións e a falla tamén de reacción diante deste escándalo o que nos obriga a reprobar políticamente hoxe reproche político. En opinión do BNG, hai que abrir unha comisión de investigación que permita depurar as responsabilidades políticas. Pero o que é máis importante, temos que poñer en marcha medidas adicionais que impidan, que eviten que isto volva a suceder nunca máis. Por iso, se vai debater neste pleno a creación dunha oficina municipal da Comisión xurídicas se depuran nos tribunais, mas, dende logo, o BNG non podemos compartir que o seu silencio queira instalar a corrupción na máis absoluta e inaceptável das impunidades. Turno portavoz Grupo de Marea de Vigo. Sí, moi bons días. Que debería resolver este pleno extraordinario solicitado polos grupos da oposición? Pois debería, cando menos, resolver unha cuestión que neste Concello empeza a ser un problema serio de funcionamento, que é unha cuestión de a mínima ética política que se ten que abordar cando se un cargo institucional, cando se ostenta un goberno e cando se di representar a unha cidade. E non justifican nin as maiorías absolutas e non justifican ningún tipo de procedimento que non sexa dar explicacións no pleno sobre unha cuestión que non é menor. O que deberíamos facer, aquí, é ler o contido da sentencia. Porque o contido da sentencia en firme que condena a un funcionario municipal que chegou a ostentar 2 xefaturas de servicio otorgadas a dedo é tan absolutamente demoledor que o que pon en riba da mesa é unha práctica irregular de contratación pública que pode incluso ser maior que este proceso e pode levarse incluso sempre dixemos
que o sistema de provisión de jefaturas de servicio a dedo era unha perla absolutamente golosa para os grupos de goberno, sexa o partido que sexa. É unha práctica que o propio secretario recoñeceu nun informe que se leva estendendo durante máis de 30 anos os partidos políticos, e que os xefes de servicio moitas veces non deixan de ser transmisores das necesidades políticas e non das necesidades públicas. E este concelleiro tivo que ir a un xulgado e gañar unha sentencia de maneira continuada no tempo, non estamos falando da excepcionalidade, e que sexa sometido á lei de contrato público e que sexa sometido á lei de función pública de Galicia, que di que calqueira funcionario desta casa pode ser xefe de servicio de participación ciudadana por mérito ou capacidade despois de pasar un proceso de promoción interna. Este era un dos exemplos. Un funcionario a dedo era capaz de artellar un sistema criminal que o di a propia sentencia para favorecer determinados intereses, que efectivamente non están judicializados, pero que teñen que ter unha lectura ética. A propia sentencia recoñece que se fixo para favorecer a un familiar dunha persoa membro desta corporación. E simplemente, dende logo, nós non queremos facer aquí ningún suizo máis é absolutamente atronador. Porque ninguén entende que se desviaran máis de 100.000 euros de diñeiro público para favorecer, a través dun sistema de contratos menores, de fraccionamento de recursos económicos, que tamén é unha práctica irregular. Pensan vostedes resolver as cuestións relacionadas con democracia e as cuestións relacionadas con procedimento administrativo xa non deberían poder ter ningún xefe de servicio que non pasara por un proceso de promoción interna e que non este debidamente xustificada a excepcionalidade. E iso di unha sentencia judicial que este concelleiro vai a pedir reiteradamente a súa execución. E se vostedes non queren entender que o que di esta sentencia é que as súas prácticas, e posiblemente as prácticas anteriores de outros gobernos de toda a cor, son un coladeiro para que ao final os intereses particulares, os intereses de partido primen sobre os intereses públicos, esta sentencia non servirá para nada, simplemente para poñer en riba da mesa as dúbidas permanentes que moitos temos e que se confirman pola vía judicial de como se traballa neste concello dende fai moitos anos. E a nós nos gustaría que este concello, que quere ser top no mundo, que quere decir que é o concello máis avanzado de España, faga o que fan os concellos civilizados cando teñen unha sentencia judicial, que é abrir unha comisión de investigación. Poden vostedes acceder a calqueira das comisións de investigacións que se abriron por procesos judiciais, incluso menos graves que este, en concellos de todo tipo. Cada vez que hai unha investigación policial, cada vez que hai un proceso que condena a altos funcionarios dun concello, se abre unha comisión de investigación donde de maneira natural e de maneira democrática os grupos da oposición recibimos primeiro explicacións. E que parece que dar explicacións a un goberno é unha cuestión como que absolutamente menor. E que é o principal que teñen que dar vostedes á cidadanía viguesa, é refrendar os votos cunha participación clara e transparente e cunha explicación das cousas que se fan con eses votos. E senón é secuestrar a vontade popular e sometela permanentemente a unha lectura cesarista de que, como eu teño maioría absoluta, isto é un cortijo andaluz de señorito donde puedo ir a caballo e con el látigo. E isto non funciona así. E nós, mentras teñamos a capacidade de poder facer estes plenos, o faremos ata que vostedes den explicacións e arbiten mecanismos correctivos a unha práctica que xa empeza. Antes era unha dúbida, pero agora... Turno Grupo Popular, seu portavoz, señor Marnopes. Bo día, señor alcalde, bo día a todos e a todas. Pretender tratar este asunto como unha moción, señor alcalde, non é máis que unha mostra máis da vontade de intentar que isto pase como un paseo militar, que ninguén se entere de nada, de facer un acto de opacidade e de intentar calar a oposición. Como unha moción, 5 minutos, non chegan toda a mañá para ler a sentencia do Tribunal Supremo que condena a un funcionario deste Concello por a 5 anos e 3 meses de prisión e a penas de inhabilitación por participar nunha trama cun responsable dunha concesionaria municipal para contratar ilegalmente a unha cuñada da señora Silva Rego, tenente de alcalde do Concello de Vigo. Esta é a condena máis grave por corrupción nunha administración pública na historia democrática de Galicia. É unha condena por corrupción, por facilitar ilegalmente a un terceiro un beneficio económico. Neste Concello,
nun concello gobernado polo señor Abel Caballero e pola señora Carmela Silva. Unha condena por contratar a súa cuñada para facerlle gañar cartos. Son tan graves estes feitos que se a persoa contratada non tivera nada que ver cun membro dun goberno, teria que dar lugar a dimisións igual. En calqueira concello de España, en calqueira concello decente, no que exista unha trama entre un funcionario e unha empresa para contratar ilegalmente a unha persoa e facerlle gañar gastos, tiña que dar lugar a unha dimisión do goberno. Tiña que dar lugar a unha dimisión do alcalde ou do concelleiro responsable. Porque só nun goberno neglisente se podería actuar nunha trama tan ilegal, declarada así polo Tribunal Supremo durante tanto tempo. Só un goberno neglisente. Só que neste caso a persona non era unha persoa anónima. Era a cuñada da señora concelleira. Era unha persoa que non era unha persoa anónima. Era a cuñada da señora Silva. Era a beneficiaria da trama. A sentencia di que a contratación foi unha mera simulación organizada polo funcionario coa participación dun responsable dunha contrata, facilitando a cobertura da empresa e a emisión de facturas falsas para garantir unha indemnización indebida á cuñada de Carmela 2013, máis de 5 anos. Cartos que se pagaron por traballos que non se fixeron. A unha persoa que non estaba habilitada para o posto, que nin siquiera sabería utilizar os programas de tratamento de textos ou de datos. Unha persona que os condenados din que non coñecen. Señora Silva, se vostede non sabía nada, unha vez que se fixo público que a súa cuñada se levou os cartos do Concello sen facer nada, vostede debería ser a primeira interesada en chegar ao final do asunto. Vostede, señora Silva, se non fose e se non tivese nada que agochar, vostede sería a primeira interesada en descubrir que pasou aquí e chegar ao fondo do asunto. Pero calaron e miraron para outro lado e siguen calando, siguen calando. Este asunto non o destapou o Concello. Este asunto non o perseguiu o Concello, que sería o primeiro interesado en perseguir unha trama de funcionarios e de empresas contratistas para contratar ilegalmente. O Concello tiña que verse personado no suízo, tiña que ter exixido as responsabilidades penais dos responsables, exixir a devolución dos cartos, e non o fixo. E non o fixo. Por que non fixeron iso? A pregunta é, por que siguen calando? Por que non perseguiron ese delito? Teñen que explicar. Pode facer un traballo cobrando do Concello facturas falsas sin que ninguén se entere de nada. Teñen que explicar por que, unha vez que son públicos os feitos, se rebenta o asunto e se fai público, o Concello non fai nada. O perxudicado por a malversación de 108.000 euros non fixo nada. Que integridade pública e moral ten a señora Silva, tenente de alcalde do Concello, que a través dunha concesionaria contrata a súa cuñada durante máis de 5 anos sen facer nada? Que exemplaridade pública ten a señora Silva que permite que se malversen máis de 108.000 euros dos vigueses? Que honorabilidade ten a señora Silva? Que dignidade pode ter unha persoa que mira para outro? 5 anos, señora Silva. 5 anos de prisión, a la sombra, por contratar a su cuñada. Que moral pode ter unha responsable política que, ante o maior condena por corrupción da historia de Galicia, se nega a dar explicacións? Ningunha integridade. Ten que desaparecer da vida pública. Ten que desaparecer da vida pública do Concello e da Deputación. Socialista, señor Lópezón. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Después de oír gritar al señor Marnotes, vamos a intentar tranquilizar y hablar las cosas sensatamente. Este pleno es una burda repetición del que celebramos en febrero del 2019. Literalmente podría hacer la misma intervención que hice en aquel momento, entre otras cosas porque arrancaba diciendo que en política no vale todo. Y no vale todo en cuanto a la defensa del honor y frente a la calumnia y a la difamación que hemos podido comprobar justos y también rigurosos y respetuosos. Respetuosos con el desarrollo de los procedimientos judiciales y también con las sentencias. Mucho se habla
de respetar las sentencias y respetar los informes, pero muy poco se aplican. Y la verdad, para los tres es la única verdad, que la señora Silva no ha sido citada a declarar, no forma parte de la sentencia ni figura en ella. Y para mayor INRI de ustedes, petición de febrero del 19, conviene repetir aquí lo manifestado en el informe de la Secretaría de este Pleno, al indicar, escúchenme bien, que las acusaciones de corrupción son mendaces, burdas mentiras. Eso es lo que se dice en ese informe, al que ustedes siempre alegan, pero nunca fundamentales. Amparan a la señora Silva. Tendrá la oportunidad de, en función de lo que se ha dicho aquí, reservarse las actuaciones judiciales. Su falsa intencionalidad acusa la sentencia, porque en el informe literalmente les voy a leer. Cabe indicar que en la sentencia en ningún caso infiere, menos aún menciona, la participación en los hechos juzgados de la señora Silva Rego, lo que supone un evidente desprecio de los declarados en la sentencia. ¿Están ustedes acusando a los jueces de prevaricación al no corresponderse lo que dice la sentencia con lo que dicen ustedes? Pues no lo sé. Miren, respetemos las sentencias, pero también respetemos a las personas. Y una vez aclarada la parte legal, que creo que no tiene matices ni dudas, hablemos de política. Este Pleno es la expresión de la voluntad popular que dictan las viguesas y los vigueses cada 4 años. No es una sala para juicios sumarísimos. Eso terminó con el franquismo. A lo mejor algunos añoran aquellos tiempos. ¿Qué ha cambiado desde febrero del 19 que se celebró el Pleno? Que el Partido Popular no tiene 7 concejales para hacer este Pleno. Pero otra cosa ha cambiado, y es que en el Pleno del 19, en mi intervención, yo le decía a la portavoz del Partido Popular que las viguesas y los vigueses le sacarían 4 meses después tarjeta roja. Y así fue. Y el presidente de su partido, señor Marnotes, me dio la razón, diciendo que la derrota que ustedes sufrieron fue humillante. Y no para de repetirlo a cada ocasión que tiene. Pero la derrota política fue humillante para las 3 formaciones políticas que se sientan ahí. Mire, la portavoz del Partido Popular no continúa aquí. Usted tampoco va a continuar. Usted no tiene ninguna legitimidad moral en función de lo que ha ocurrido en su partido para decir aquí, porque nadie sabe a quién representa. Pero tampoco va a continuar el señor Pérez Correa. Y ya veremos si continúa el señor Pérez Iglesias. Por lo tanto, es muy posible que en el próximo mandato no puedan reunir los 7 votos para pedir un pleno extraordinario. Enfrente de ustedes, este Gobierno, desde el primer momento, desde el primer día, este Gobierno ha venido a gobernar, a favorecer la calidad de vida de las viguesas y de los vigueses. Y les voy a decir algo, la honradez los que se marcharon somos intachables política y personalmente. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno final, 3 minutos. Repártanse os propoñentes da moción. Sí, permítanme rematar, afirmar esta réplica botando man dunhas declaracións de Abel Caballero. A corrupción é detestável. A vida política non ten nada a ver coa corrupción, nin para partidos, nin para particulares. Cada un ten que responder disto por si mesmo, porque a corrupción é unha cuestión que ten a ver con persoas. Co seu voto, a continuación, o Partido Socialista van dar a súa resposta. Vostedes teñen que decidir agora se se suman ao combate da corrupción sen complexos, se se suman á exemplaridade ética ou se van facer o que sempre fai o Partido Popular, que é sombra.
Non vamos entrar no barro, señor Fon. O que merecen as viguesas e os vigueses é que o seu goberno lle explique como se puderon roubar 108.000 euros para beneficiar unha familiar directa do seu goberno. E a iso vostede ainda non pudo dar resposta. O que ven de facer os grupos da oposición neste pleno é unha práctica, repito, habitual en todos os concellos, en todas as administracións públicas onde pasan estes casos. Vostedes, Partido Socialista, teñen asinado con grupos da oposición en moitas ocasións a solicitude de explicacións e, polo tanto, o que están vostedes facendo é alentando unha práctica antidemocrática que incluso vai contra o código ético do seu propio partido. Do seu propio partido. Léanse vostedes os vosos estatutos e tamén as prácticas democráticas e as comisións que reiteradamente vostedes piden. Non fagan efectivamente o mesmo que fai o Partido Popular negando a democracia nos órganos donde ten que ser dunha maneira máis clara e nítida a súa presencia. Vamos a seguir pedindo explicacións. Non só neste pleno, en cada unha das prácticas e cada unha das cuestións que se planten en riba da mesa cos procedementos administrativos deste Concello. É un dos motivos que fundamentaron o abandono deste grupo municipal das mesas de contratación. É un dos motivos. Reflexionen sobre o que están facendo, porque nós tamén tomaremos medidas judiciais se non se cumpla a sentencia gañada. Señoras e señores concelleiros e concelleiras, señores tenentes de alcalde, señor alcalde, se fose por todos e todas vostedes, estes delitos quedarían impunes. Non se coñecería a verdade e non se recuperaría o diñeiro. Eso nos leva a preguntarnos. Hai máis casos como este? Cantas persoas máis hai contratadas en concesionarias con relación familiar ou política co goberno ou co PSOE de Vigo? De verdade poden decir vostedes que non hai ningún despois de non ter feito nada para evitar este, despois de non ter feito nada para perseguir este? Que pasaría se os concelleiros deste pleno tuveramos acceso á plantilla das concesionarias dos últimos anos? Queremos respostas a esas preguntas. Queremos que este concello recupere a dignidade. Queremos que a Deputación recupere a dignidade, porque a súa dignidade é a das persoas que a representan. E a señora Carmela Silva non ten dignidade ninguna. Rematado o debate, procedemos á votación. Votos a favor das propostas de acordo. Entendo que 7. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a moción por 7 votos a favor, 20 en contra e ningunha abstención. Non habendo máis temas, se levanta a sesión.